Imos cantar unha canción de amor. Paco, que faz? Unha carta. E pódese saber que pos? Pódese. Non sei como expresalo. Para min é moi importante. Xa. Igual non teño a resposta, porque para min non é doado e sei que o notas. A mellor é timidez ou medo de que non pase o que para min tería que pasar. Pero non me queda máis remedio que preguntarche. Mira, se as cabras mexan, por que as pitas non? Casaron en mañantiña de abril, ela vestida de branco con perfume de jazmín, el co seu metal brillante de trompeta e de clarín, foi na praia dos lagartos onde se dixeron sí. Baixaron polas laxas aquel día tan feliz, augas cantareiras limpas como un sol de violín, el co seu metal brillante de trompeta e de clarín, foi na praia dos lagartos onde se dixeron sí. Rosa, claro para rosas,